A Xunta iniciará o vindeiro luns 7 de setembro a toma de mostras da nova fase do proxecto Xenoma Galicia nos distritos sanitarios de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. A Consellería de Sanidade ven de comezar o envío aleatorio de mensaxes SMS para convidar a poboación da área ourensá a participar nun proxecto que ten por obxeto identificar os xenes relacionados co cancro de mama e ovario hereditario, a síndrome de Lynch e a hipercolesterolemia familiar. Deste xeito, envíanse 2.706 invitacións para participar. A mensaxe contén a información necesaria sobre como deben proceder as persoas convidadas para reservar a súa cita para a toma de mostras a través da app Sergas Móvil. O obxectivo é acadar a participación de 541 persoas, 438 de Ourense, 55 do Barco de Valdeorras e 48 de Verín. As extraccións de sangue realizaránse dos días 7 ou 24 de setembro no Chúo. No caso de Valdeorras será no Hospital Comarcal do 28 ao 29 de setembro e no Hospital de Verín serán o día 30 de setembro e 31 de outubro. O persoal sanitario informará de todo o proceso aos participantes que non deberán acudir en xaxún. O obxectivo do proxecto Xenoma é recompilar o ADN de 400.000 galegos. Coas mostras recollidas, búscase identificar variantes de xenes relacionados con diferentes enfermedades, ademais de nutrir o biobanco do proxecto. A primeira e a segunda fase do piloto do proxecto permitiron detectar 42 persoas portadoras de variantes xenéticas de alto risco. En consulta, dependendo da variante detectada, infórmase das opcións de seguimento personalizado, de se deben facerlle probas a algún familiar e dos hábitos de vida saudable que se poden seguir para diminuir o risco en caso de que finalmente apareza a patoloxía. A porcentaxe de población incluída no proxecto Xenoma Galicia fai del un dos de maior envergadura do mundo. Permitirá predicir o risco de enfermidades antes de apareceren para poder anticiparse a elas e ofrecer tratamentos farmacolóxicos individualizados.